Alí, na súa casa de Gres, pegada á fundación, o escritor cruceño segue activo. Prepara unha obra que, baixo o título Penúltimo Dietario, pretende ser un repaso da súa actividade literaria e cultural nos últimos 17 anos. E si, por certo, estou nos últimos fase de un libro que vai ser unha especie de reconto de actividades culturais que van dende a miña erradicación definitiva aquí no ano 1992 ata hoxe. Ou, máis concretamente, ata a morta de Anixa, a miña muller, que morreu o 22 de outubro pasado, aí pecho este dietario. Vaise chamar o libro Penúltimo Dietario, precisamente porque é penúltimo, o último non sei que non escribirá. Con humor e humildade, o autor di sentirse como o protagonista de Memorias dun neno labrego cando se lle pregunta pola súa importancia na literatura universal. Non podo dicilo, que o digan os críticos. Eu solamente sei que escribo simplemente. Escribín durante 43 anos que estive na emigración en América, 43 anos que escribín única e exclusivamente en idioma galego, e fora deso, pois eu non sei quen son. Como diría Balbino, un ninguén, un traballador, nada máis, un traballador das letras, un humilde, un modesto traballador da literatura galega.